Que tal, como están? Benvidos. A Concelleira de Desenvolvemento Urbano Sostible presentou hoxe o Plan de Mantemento Ordinario dos Centros Educativos do municipio. Teresa Gutiérrez anunciou que o Concello vai investir 400.000 euros nos arranxos que sean precisos neste curso 2014-2015. Hai 3 semanas púxose en marcha o Plan de Mantemento Ordinario dos Centros Educativos Municipais. O Concello destinará 400.000 euros para o curso 2014-2015, un orzamento que se elaborou tendo en conta as necesidades dos colexios e a experiencia similar que se levou a cabo no verán. Nosotros las estimaciones las hemos hecho en base a los datos que nos han ido pasando los directores de los centros y también en base a la experiencia de lo que tuvimos que hacer en verano. Entonces, estimamos que debería de ser suficiente, creemos que es suficiente. También hicimos, como ya hicimos en verano, una puesta a punto, digamos, muchas cosas ya quedan resueltas. Entendemos que para un curso escolar y parte del inicio del curso que viene, pues debería ser suficiente. Está claro que el año que viene, si este tipo de contrato funciona bien, el año que viene debería licitarse otro para cubrir, digamos, el siguiente curso. Estes 400.000 euros están pensados para dar solución aos problemas urxentes dos centros e a aqueles que van xurdindo no día a día. Una parte se puede hacer sin proyectos, es decir, se estropea un grifo en el colegio tal, pues va un fontanero y pasamos la factura. Entonces, eso no eso. ¿Qué pasa? Que cuando requiere una actuación que hay que darle una solución técnica, como es este caso, pues lo que hacemos es un pequeño proyecto, pero ya tiene la financiación, con lo cual también es muchísimo más rápido de tramitar. Necesita la propuesta técnica, pero eso, decirte, eso tal y como prevé la ley de contratos del Estado. Hay cosas que requieren proyecto y cosas que no. Lo bueno de esto es que ya tenemos el presupuesto dispuesto y podemos ejecutar las obras en cuanto tenemos la solución. Nos vindeiros días comezarán as obras de reparación da cuberta da Escola Infantil de Trasparlamento e pequenas actuacións en 11 centros como de Laraño, Apóstolo Santiago, Monte dos Postes ou Roxos. Por certo que Teresa Gutiérrez participou onte nunha xuntanza cos veciños do lugar de Coira por mor dunha liña de alta tensión que estaba previsto que cruzara pola aldea. Adif, o administrador de infraestructuras ferroviarias, puxo sobre a mesa un novo trazado que parece que convence. Os veciños de Coira, unha aldea pertencente á parroquia Compostela de Laraño e á amiense de Biduido, xa levan un tempo intentando cambiar o trazado dunha liña de alta tensión que iría soterrada entre as vivendas. A plataforma veciñal pediu unha alternativa que non afectara ás casas e parece que as negociacións van por bo camiño. Adif, o administrador de infraestructuras ferroviarias e responsable desta liña de alta tensión que abastecería a estación do AVE, acaba de presentar outra opción, un percorrido que iría en paralelo á autovía AG56, lonxe da zona poboada, aínda que preto de dúas casas. En ese punto, que digamos es una zona que hay unas casas próximas al vial de servicio de la autovía de Noya, hemos quedado en reunirnos con Adif para ver si podemos alejarlo lo máximo posible de las viviendas y darles también una información quizás más detallada, porque el plano, la planta que les facilitamos era un poco amplia, no tiene una escala de detalle. Entonces, lo que nos hemos comprometido es a estudiar ese detalle y, por lo demás, no hay ningún problema con el trazado. Esta nova alternativa será debatida pola Asamblea Veciñal. A concelleira Teresa Gutiérrez asistiu en representación do Concello de Santiago á reunión celebrada onte xunto co alcalde de Ames, Santiago Amor, membros de Adif e veciños de Coira. Estes últimos solicitaron ademais a reparación da pista onde se fixeron varias catas. E o BNG quere que se arranxen diversos espazos da cidade que os veciños utilizan como aparcadoiros. O voceiro do Bloque, Rubén Cela, considera que non suporía un desembolso importante para o Concello. O Bloque Nacionalista Galego demanda melloras en diferentes terreos utilizados como aparcadoiros nas proximidades do centro urbano. Estas parcelas, situadas preto do Instituto de Sar, baixo as vías do tren en Cornes e o carón do Conservatorio de Música, deterióranse moito ca chegada do inverno. Rubén Cela sinalou que o de Cornes xa formaba parte hai 2 anos do Plan Sectorial de Aparcadoiros Disuasorios da Xunta de Galicia. Pois aparte de 2 anos de retraso. Vos pensade que cando Agustín Hernández anunciaba bombo e platillo no ano 2012 ese plan sectorial de aparcadores disuasorios, este de Cornes era o único novo que aparecía, non? Porque todo o resto, fora Santa Marta, fora Salgueiriños, fora este do Centro de Saúde de Fontiñas, fora o de Renfe, fora Dársena de Xoan 23, eran aparcamentos que xa existían. Rubén Cela tamén afirmou que o arranxo das fincas de Sar e do Conservatorio de Música non suporían un gran desembolso para as arcas municipais. Nós non demandamos unha actuación, si se pode facer, pois perfecto, non? Pero cando menos que sea decente mínimamente, non? Por lo tanto, nós creemos que esas dúas actuacións, pois, son relativamente baratas. No caso de Cornes, estaba orzamentado, pois, máis de 700.000 euros para esa actuación, non? Nós creemos que son cousas que son diferentes, non? O de Cornes está chamado a ser un aparcadoiro de borde de outro tipo, con preto de 200 plazas, e desde logo creo que xoga noutra división, por decirlo así, non? Pero estes que dan servicio a moitos veciños, pois creemos que con pouco investimento, pois, se podería mellorar notablemente. Este e outros temas serán levados polo Bloque Nacionalista Galego ao vindeiro pleno municipal de outubro. Hoxe deuse a coñecer a Marea Cidadá, que presentará unha candidatura ás próximas eleccións municipais de 2015. Representantes de Compostela Aberta, que así se chama o colectivo, leron un manifesto esta tarde na Praza do Obradoiro. Compostela Aberta é un colectivo que ten a súa orixe no movimento cidadán disconforme co proceder do goberno local de Santiago. A plataforma trata de ser unha das opcións nas próximas eleccións municipais de 2015. Así conforman un proxecto municipalista que quere traballar, din dende a agrupación, por mellorar as condicións de vida da cidadanía facendo unha nova política. Esta tarde, na Praza do Obradoiro, representantes de Compostela Aberta deron lectura ao manifesto de presentación do colectivo, no que explicaron que se conforman como un espazo de encontro na procura de solucións alternativas. Segundo a Asamblea Cidadá, o seu obxectivo é a participación activa dos composteláns. En clave deportiva, SD Compostela, con dous partidos gañados, afronta esta fin de semana a oitava xornada de Liga na Segunda División B. Os de Iñaki Alonso veñen de perder o derbi contra o Celta B, xogado en San Lázaro, onde se cometeron erros nos que se estivo incidindo durante esta semana. O técnico branquiazul confía en que os seus leven ao campo o traballo e a actitude que teñen nos adestramentos. A SD Compostela tratará no campo do Marino de Luanco, onde xoga este sábado ás 6:30 da tarde, de solucionar algúns problemas que o levaron á derrota o pasado domingo co Celta B en San Lázaro. Os branquiazuis levan dúas vitorias en sete xornadas, pero o técnico mantén intacta a confianza no seu plantel e no traballo que realizan durante toda a semana. Iso sí, quere que esa actitude se vexa no campo. O sábado terán unha gran oportunidade fronte a un equipo que está en postos de descenso, pero que, segundo Iñaki Alonso, é un conxunto moi duro. Pues todo el tema de saques de banda lo tenemos que trabajar. El posicionamiento, pero eso, a nivel de corrección de lo que nos ha pasado. Pero a partir de ahí lo que tenemos que incidir es en lo nuestro. O sea, ostras, en hacer bien nosotros las cosas, en llevar lo que trabajamos, nuestro modelo de juego, a la máxima expresión, por utilizar algo claro. Pero sí que es verdad que vamos a un campo que ahí hay que ponerse el buzo de trabajo. Allí creo que me ha dicho el amigo Manolo que vamos de rojo, pero ahí hay que ir de azul o de gris o de negro porque toca currar como campeones. O adestrador recoñece que o equipo estalle custando arrancar e que en cada partido van aparecendo problemas puntuais e diferentes, algo que confía en mellorar pronto. Los problemas, yo como le digo al equipo, son oportunidades para mejorar. Y lo que tienes que hacer es enfrentarte a ellos, ¿no? Entenderlos, ver cómo son y buscarles soluciones. Esta semana que hemos hecho, pues incluso a los jugadores les hemos hecho trabajar. Han trabajado incluso solos pues un poquito en ver la situación, o sea, qué estamos haciendo mal como equipo, qué estamos haciendo mal en los entrenamientos o al revés, qué podemos mejorar en los entrenamientos. Na análise profunda que hoxe fixo Iñaki Alonso sobre o estado do equipo, o técnico sinalou a necesidade de rebelarse. Nuestro equipo está diseñado para tener el balón. Nosotros no tenemos jugadores de 1,90 ni fuera, ni dentro, ni arriba. Entonces, sí que nos está pasando, y eso es algo que hemos reconocido también esta semana, nosotros todos los entrenamientos, todo lo que hacemos es Con balón, todo. O sea, absolutamente todo. Hasta cuando tenemos que correr, corremos con el balón. Entonces, sí que es verdad que a veces sí que nos pasa ese cortocircuito. Nosotros estamos en un momento de, bueno, de ir puliendo, pues, esos estilos de juego, pero sí que es verdad que nos tenemos que revelar ya de una vez. Tamén tivo Iñaki Alonso un extenso parte médico. Están entre algodóns Marcos, Jordan e Portela, mentres que Lemos segue a súa recuperación co fisioterapeuta. Deixamos os deportes, imos con algunhas propostas culturais para o seu tempo de lecer, como sempre, na nosa axenda. É momento xa de coñecer como teremos o tempo agora que se achega a fin de semana. Unha información, como sempre, de Meteo Galicia. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Mañá as baixas presións continuarán a debilitarse, polo que Galicia atoparase nun área atmosférica bastante estable e tranquila. Os ceos estarán parcialmente anubrados e as temperaturas mínimas descenderán, mentres que as máximas non terán cambios significativos. Os ventos soprarán frouxos do suroeste. Durante o sábado as baixas presións do norte debilítanse, polo que Galicia quedará nunha zona intermedia de ventos moi frouxos, pero con aire frío en altura. Teremos o ceo anubrado con chubascos e as temperaturas mínimas non terán cambios significativos, mentres que as máximas sufrirán un lixeiro descenso. Os ventos soprarán frouxos de dirección variable. Galicia continuará nun área atmosférica moi inestable durante o domingo. Isto deixará un día de ceos cubertos e chubascos frecuentes de intensidade moderada, puntualmente forte. As temperaturas mínimas ascenderán lixeiramente, pero as máximas baixarán. Os ventos soprarán de compoñente norte. Mañá en Santiago teremos ceos anubrados pola mañá e nubes e claros pola tarde. Non haberá chuvias e as temperaturas oscilarán entre os 11 graus de mínima e 18 de máxima. Os ventos soprarán de dirección variable. O sábado voltarán os chubascos pola tarde e os ceos estarán anubrados durante todo o día. As temperaturas non sufrirán cambios significativos e os ventos soprarán do nordés. Para o domingo agárdanse ceos anubrados e chuvias máis persistentes pola mañá. As temperaturas sufrirán un lixeiro descenso e os ventos soprarán de dirección variable. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Ata aquí o espazo de novas neste xoves. A continuación voltamos no Preguntoiro para conversar co alcalde de Santiago, Agustín Hernández. Voltamos de contado. Graciñas por atendernos.